Que tal, saúdos, moi boa noite, benvidos a VAV luns 10 de marzo, dividido e reaxustando o seu discurso, así parece estar encarando o nacionalismo galego este tempo de cambio e de crise. Por este motivo queríamos hoxe, nesta primeira parte do programa, falar de que futuro lle espera e agarda o nacionalismo galego. Se trata dunha crise conxuntural, cal é o futuro que lle espera os diferentes representantes que nestes momentos levan por diante a bandeira do nacionalismo. Como sabíamos, o Bloque Nacionalista Galego hai aproximadamente un ano celebraba unha asamblea que finalmente concluiu ca división deste pensamento ideolóxico, político e mesmo sociolóxico que se ven chamando nacionalismo. Imos falar con algúns dos representantes deses grupos que inicialmente estaban vencellados ao Bloque Nacionalista Galego, que nestes momentos non están, para tratar de construir entre todos ese discurso do futuro que lle agarda, como decíamos, o nacionalismo galego. Están connosco Xosé Manuel Pérez Bouza, moi boa noite. Boa noite. Representando nesta ocasión a Compromiso por Galicia, todo ben? Así é, moi ben. Todo ben. Martiño Noriega, moi boa noite. Boa noite. Representando neste caso a Anova, moi boa noite. Moi boa noite. Ana Pontón, representante neste caso do Bloque Nacionalista Galego, moi boa noite. Moi boa noite. E completamos a mesa con Miguel Ángel Bastos, moi boa noite. Moi boa noite. Ex militante do Bloque Nacionalista Galego. Non veño en calidade desto. Bueno, pero hai que decir de onde ven cada un, efectivamente. Ex militante do Bloque Nacionalista Galego, moi boa noite. Moi boa noite. E Domingo San Pedro, ben coñecedor a fondo do nacionalismo galego, moi boa noite. Hola. Bueno, imos conectar primeiro co plato de informativos, como sempre, para que Uxía Rodríguez nos axude a conformar este retrato robot do que está acontecendo nestes momentos, como decíamos, de cambios e de modificacións no nacionalismo aquí en Galicia. Adelante, Uxía. Que tal, pois ninguén poderá negar que este último ano foi canto menos axitado pro nacionalismo galego. Houbo escisións, aparicións de novas forzas e cambios de liderado. O máis recente quedou confirmado esta fin de semana. Xavier Vence será o novo portavoz do BNG. O Consello Nacional aprobou esta única candidatura que será ratificada o vindeiro domingo na Asamblea Nacional do Bloque. Suporá unha renovación case total da executiva. O obxectivo será relanzar o nacionalismo e o BNG. Eu sei que vivimos períodos moi complicados, obviamente, pero eu, de bravo, non podo... Se me preguntas do punto de vista persoal, non podo máis que decir que, bueno, eu, fixen o mellor que soupe. O propio Guillerme Vázquez encabezaba hai pouco máis dunha semana unha manifestación contra a corrupción e a prol da soberanía de Galicia. Unha marcha que supuxo o reencontro detrás das pancartas do Bloque con organizacións claramente independentistas como AMI, unha imaxe na que algúns viron un xiro do BNG cara a posturas máis soberanistas. Existe esa deriva centralista e desde o ámbito do nacionalismo hai que contestar esa deriva centralista con propostas alternativas. Nese sentido, eu non vexo nos plantexamentos do Bloque Nacionalista Galego ningunha involución. Que acontece? O que acontece é que estamos entrando, efectivamente, nun escenario moi semellante ao de hai 30 ou 40 anos. Eu creo que é evidente que o modelo político que resultou da transición española está en crise. Hai precisamente 30 anos que o Bloque nacía como organización, facíao cunha asamblea constituinte no coruñés Frontón de Riazor en setembro de 1982. O BNG convertíase así na casa común do nacionalismo galego, aglutinando a organizacións como a UPG, Asamblea Nacional Popular, o Partido Socialista Galego e a varios colectivos independentes. Unha casa común que rachaba o pasado mes de febreiro, logo de que os irmandiños liderados polo histórico Xosé Manuel Beiras decidisen abandonar a fronte, unha escisión que abriu o camiño a outras saídas. O BNG non é un partido ao uso, senón unha fronte que aglutina diversas organizacións. Tres son hoxe as principais, unha delas a UPG, a Unión do Pobo Galego, un dos partidos fundadores do Bloque. Acompañano dúas correntes internas, dunha banda, a Brente, liderada por Carlos Aymerich, doutra, o Movemento Galego ao Socialismo. No último ano, o Bloque sufriu varias escisións, a primeira, a do Encontro Irmandiño. Logo de deixar a fronte, o movemento rebautizouse como a Nova Irmandade Nacionalista e concorreu ás eleccións canda a Esquerda Unida, ECUO e os ecogaleguistas, formando AGE, a Alternativa Galega de Esquerdas. A segunda grande ruptura protagonizouna máis Galiza. O colectivo optou por deixar o Bloque e se constituir en partido político, Compromiso por Galicia, con candidatura propia ás autonómicas.
O proxecto sumouse a organización Acción Galega, liderada por Rafa Cuiña. Compromiso suma tamén outras dúas correntes recentemente escindidas do bloque, o Partido Nacionalista Galego e Esquerda Nacionalista. A traxectoria do nacionalismo galego é como unha estrada con curvas. O BNG pasou de ser un partido marxinal nos anos 80 a gobernar Galicia 2 décadas máis tarde. Nas últimas eleccións, os cidadáns tiveron que escoller entre un nacionalismo dividido. En 1985, o Bloque Nacionalista Galego conseguía o seu primeiro escano, o de Xosé Manuel Beiras. Foi no 89 cando o BNG acadou por primeira vez grupo parlamentar propio. Converteuse así no punto de referencia do nacionalismo galego. A súa época dourada comezou no 93 cando chegou aos 13 deputados. No 97 fixo historia e por primeira vez superou o PSDG, convertíndose na segunda forza política de Galicia. Entón comezou o seu retroceso, un escano menos no 2001. No 2005 volveron ao nivel dos 13 deputados, aínda que ese ano entraron na xunta da man do PSDG. Outro escano menos no 2009. Segue o retroceso que chega aos 7 escanos das últimas eleccións autonómicas do 2012. As eleccións do nacionalismo dividido. O BNG perdeu 130.000 votos, mentras unha parte dos seus escindidos, liderados por Xosé Manuel Beiras, acadaron 9 deputados. Compromiso por Galicia quedou fora do hemiciclo, pero conseguiu 15.000 votos. Mentres os nacionalistas nunca sentaron máis de 18 deputados no Parlamento Galego, en Cataluña e no País Vasco son dende sempre a referencia, con opcións que van da dereita á esquerda. Convergencia e Unió foi a forza con máis escanos en todas as eleccións autonómicas catalanas. Esquerra Republicana de Cataluña, pola súa parte, rexurdiu nos últimos comicios, converténdose na segunda forza do Parlamento. En riba da mesa está o proceso soberanista liderado por Artur Mas. Si ustedes suman los diputados y diputadas de las fuerzas políticas que en su programa decían consulta, derecho a decidir, es una mayoría amplísima, casi 2/3 del Parlamento catalán. Esta es una señal extraordinaria para comunicar al mundo nuestra voluntad de seguir avanzando en el camino de la independencia de Cataluña. En 32 anos de eleccións vascas contanse 29 de dominio do PNV como forza máis votada. O socialista Pachi López, co apoio do Partido Popular, foi o único lendakari non nacionalista. Nos últimos comicios de 2012, ademais, Bildu irrumpiu no Parlamento como a segunda forza política con 21 deputados. 2/3 da Cámara están nas mans deste eixo nacionalista independentista. Este país se va a construir entre todos y todas, para todos y para todas. 2 de cada 3 parlamentarios van a ser abertzales, nacionalistas. Es hora de empezar a pensar en pueblo, como país. O nacionalismo galego séntase esta noite na nosa mesa de debate, pero este debate tamén está aberto xa nas redes sociais de ViaV. Boas noites, Marina Chiavegato. Hola a todos, muy buenas noches. Pues ya está abierto y vosotros ya estáis participando, así que dentro de nada empezaremos a poner los comentarios. Ya conocéis la etiqueta almohadilla nacionalismo ViaV. Eso es lo que tenéis que escribir en Twitter si queréis participar de esta mesa especial de debate que tenemos esta noche en ViaV. Ya sabéis que también lo podéis hacer en Facebook o mandando un email a viav@vtelevisión.es. Como decíamos, vías de comunicación ya están abiertas y dentro de poco empezarán a salir los comentarios. Fernanda. Bueno, graciñas, Marina. Uxía, unha pregunta faciliña para empezar. Ana, que ser nacionalista galega? Eu creo que sentirte galega, sentir que a tua patria é Galiza e ter a convicción, ademais, de que pois, tendo maior capacidade de decisión a este país pois, lle vai a ir mellor. Eu creo que defender a liberdade de Galiza, a liberdade deste povo a poder decidir o seu futuro, a poder decidir sobre a súa economía e ser unha persoa, ademais, con conviccións firmemente democráticas. Martiño, no teu caso? Non é unha pregunta doada, Non, por eso dixe que iba a ser doada. Non é empezar, non? Bueno, penso que ser nacionalista é apostar pola capacidade de autoorganización do povo galego e, sobre todo, pola capacidade que Galiza decida o seu futuro, non? E esa é a cuestión fundamental. Agora ben, eu sempre acompaño o pensamento, a sensación nacionalista tamén cunha ubicación no eixo esquerda-dereita, non? E sobre todo nestes tempos que corren. Entendo, ademais, que para exercer plenamente a soberanía hai que exercela nun sistema antitético que existe nestes momentos, ou, por decirlo de alguma maneira, o sistema que nestes momentos nos está soballando dentro do punto de vista socioeconómico é un sistema que non permite o exercicio da soberanía dos povos e tampouco do conxunto da cidadanía. Xosé Manuel? Bueno, eu penso que ser nacionalista, ser galeguista, é a expresión dun sentimento
a expresión política dun sentimento. E no caso de Galicia é unha necesidade, de defender o noso territorio, un territorio diferenciado, pero que non é ni mellor nin peor que outros, pero sí que ten unhas peculiaridades propias no tema no eido económico, social, cultural, e iso precisa dunha defensa activa porque Galicia non é unha potencia económica, non é unha potencia demográfica, non temos suficiente peso económico e demográfico para facer pivotar as políticas que deciden outros a favor de Galicia e, polo tanto, é necesario forzas políticas propias, forzas políticas que teñan o seu eixo de decisión aquí en Galicia, que non dependan de centro de decisión de fora do noso territorio e, polo tanto, esa expresión, a expresión dun sentimento levada á acción política. Se te virades que explicarlle a xente cales son as diferencias entre os tres, tendo en conta que os tres estivestes no Bloque Nacionalista Galego, Tiana, continúas, vos xa non estades, porque o discurso entre os tres é prácticamente intercambiable. Cal serían as diferencias? Por que non estades no Bloque? Empezamos por ti, Xosé Manuel. Bueno, eu estive en 20 anos no BNG, estiven os anos nos que considerei que o BNG foi unha ferramenta política válida para transformar a realidade deste país. No momento en que a maioría dos afiliados do BNG, de xeito lexítimo, na Asamblea de Amio, deciden emprender un camiño que eu non comparto, eu abandono esta forza política. Pero que parte dese camiño non compartías? Pois ese xiro ao soberanismo que xa se percibía na Asamblea de Amio, que agora se fai un xiro completo de 180 grados, que, repito, é absolutamente lexítimo, ten toda a legitimidade dos afiliados do BNG para pegar ese xiro, pero hai moita xente que non compartimos, que neste momento reclamar a soberanía de Galicia, que non compartimos que un Estado propio galego sexa garantía de solución para os problemas que ten neste momento Galicia. E non é que non o comparte eu ou que non o compartamos en Compromiso por Galicia, é que non o comparte a inmensa maioría dos cidadáns deste país. Porque, ademais, non é a solución, e xa está demostrado. Portugal, Italia, Grecia son estados con soberanía plena e, sin embargo, están facendo unhas políticas moi semellantes ás que están facendo no Estado español e as que están facendo en Galicia. O que é garantía de poder cambiar as políticas é ter poder político e poder exercelo desde as institucións propias do autogoberno. En este momento, ese no que nos teríamos que estar preocupando as forzas políticas propias de Galicia, ou polo menos Compromiso por Galicia así o vai facer. Chegar algún día a ser unha forza política mayoritaria, a poder exercer o goberno das institucións propias de Galicia e desde aí reclamar a máxima capacidade de competencia, de decisión política, económica, a todos os niveis. Pero neste momento nos non compartimos que a soberanía sea solución para os problemas de Galicia. No caso de Anova, Martiño, que pasou para que deixarades de estar cómodos no Bloque? Bueno, máis que falar das diferencias que podemos ter entre os tres, que eu son dos convencidos de que hai moitas máis cosas en común que cosas que nos separan, podo decir cal foi as motivacións, non? E non incidir nas diferencias. Facíase un análise de que había unha maioría social agredida do país que non se sentía representada por ninguna ferramenta política, de que non se estaba resintonizando con esa maioría social agredida, de que o nacionalismo estaba nunha deriva e que continuamente se estaba autorreferenciando en vez de retroalimentarse coas dinámicas sociais que se estaban a dar, que se perdera a conexión en algún momento, con responsabilidades prorrateadas por todos os que configurábamos esa casa, e que había que instaurar novas maneiras de facer política e de dirixirse ao conxunto da cidadanía, non? Esa foi un pouco a análise que se fixo. Daí a saída a navegar en mar aberto. Baixo que principios? Bueno, principios que eu digo moitas veces, non? Non estamos en posición de verdade absoluta, temos que facernos, asumindo eso, a apostar por non tutelar a sociedade, senón acompañala, non como un exercicio de populismo, senón acompañala nas xustas reivindicacións nesa maioría social agredida, e tamén temos que facernos a unha cuestión que eu entendo que é básica, non? O que nos demandamos para a sociedade é exercelo na nosa propia dinámica. E nese sentido, compre instaurar unha nova cultura política. Unha nova cultura política que non significa facer deixación ideolóxica. En que sentido? Bueno, pois facer organizacións ou movimentos políticos operativos, pero que sexan movimentos políticos operativos que cambien a direccionalidade na toma de decisión, que sexan movimentos políticos operativos de abaixo a arriba, que sexan movimentos políticos osmóticos e permeables ás demandas sociais e que sexan movimentos políticos que non estén continuamente autorreferenciándose ni retroalimentándose, senón que incluso sexan capaces de interaccionar ca dialéctica da sociedade e cas súas propias contradiccións, non? Bueno, neso estamos intentando. Agora ben, eu sempre o digo, non? Pasa na vida, pasa no amor.
moitas veces comento, claro, remata unha relación e tú optas por outros camiños dicindo, bueno, que eu vou en busca do amor verdadeiro, e moitas veces un mesmo é o seu propio inimigo. É dicir, un mesmo é o seu propio inimigo e corre o risco de acabar non atopando o seu amor e acabar tendo fracasos sistemáticos, non? É dicir, non porque optes por un camiño ou por outro tes que asumir que estás en posición de verdade absoluta, senón que te podes equivocar. Nós estamos intentando instaurar unha nova maneira de facer política dende un punto de vista identitario e de esquerda real en Galiza e o facemos cunha cuestión que a mí me gustaría decir. En estes momentos, e eu compartindo moitas cousas que saían no organigrama, é certo que en este proceso houve xente que se incorporou, tanto o BNG de novo, como a creación da nova, como por compromiso, que non viña da Casa Común. Sí, que non estaba previamente no Bloque. Evidentemente, hai moita xente incluso con dinámicas que non eran primixenias do que foi unha experiencia. O digo porque tamén é importante sabelo, porque eu estou convencido de que xente que se incorporou despois de AMI ou BNG, xente que se incorporou ao proceso da nova, ou xente que optou pola posición de compromiso, que non ten experiencia propia, non? Bueno, Ana, por parte de Compromiso, un rexeitamento claro a ese proceso soberanista, que dun xeito máis ou menos franco sí que se está apostando dende o Bloque Nacionalista Galego, por parte de Anova, esa sensación de que non se estaba sintonizando exactamente co que estaba manifestando o pobo galego. Dende o Bloque, como vedes? A ver, eu levo militando no BNG bastantes anos, non? Vou a facer casi 20 anos de militancia dentro desta organización e se algo sempre formou parte do nacionalismo e do BNG é a defensa da soberanía, a defensa do dereito de autodeterminación, é un principio fundacional que nunca se abandonou na historia da organización, non? Outra cousa son que unha organización poda ter posicións, digamos, tácticas, non? No sentido de entender, bueno, cal debe ser a mensaxe que ten nun momento, pero eu entendo que ningún nacionalista, ningunha nacionalista renuncia nunca á soberanía, cando ademais sabemos que soberanía significa capacidade para decidir e iso pode ter moitas formulacións prácticas. Efectivamente, hai estados no mundo que teñen unha formulación como Estado, sin embargo, eso non significa que teñan capacidade real para decidir. Eu creo que a crise que estamos vivindo neste momento no ámbito europeo demostra como os Estados cederon moitas competencias que limitan a capacidade de resposta, non? E nos analizamos que neste momento estamos asistindo a unha crise moi profunda, tanto do propio modelo da Unión Europea como do propio modelo saído da transición española e que nese momento Galiza ten unha oportunidade de poñer sobre a mesa cales son os seus problemas e cales son as súas alternativas. Nós sempre defendimos e seguimos defendendo que ter capacidade para poder decidir sobre o noso sector naval, sobre o noso modelo económico, sobre que está pasando no noso agro, vai a ser positivo para Galiza. É dicir, moitos dos problemas que nos temos e moitas das dificultades para poder facerlle frente están derivadas precisamente da subordinación que nos temos dentro do Estado. Nos creemos que esa mensaxe, hoxe, se cabe, ten máis vixencia que antes, non? E desde logo eu creo que o nacionalismo foi sempre unha organización dinámica que planteou alternativas reais á situación do país, que participa nos movimentos sociais, na construción dunha alternativa ao que nos estamos vivindo, o nacionalismo do BNG, e nos neste momento estamos nun proceso no que creemos que efectivamente é necesario construir esa alternativa sobre a base da reclamación do dereito de Galiza a decidir, pero todo iso vinculado con darlle solución aos problemas que nos temos, porque iso eu creo que é o que fundamenta o noso ser e, desde logo, resintonizando con amplos sectores da sociedade. Estamos vivindo un proceso que eu valoro que é moi positivo dentro do BNG, un proceso que tuvo unha parte, digamos, de debate con moitos sectores da sociedade que non están organizados dentro do BNG, con un proceso aberto que nos está levando a formular as teses que levamos á próxima asamblea e que nos, creemos que nesa dirección en a que hai que traballar con humildade, recoñecendo os erros, pero tamén tendo claro que se Galiza non quere ficar fora do debate que está xa aberto no Estado e que ademais é unha necesidade para o propio país, ou apostamos por forzas propias ou efectivamente vamos a quedar relegados a ser rexión noroeste. A ver, Domingos, ti como xornalista, observador, analista desta realidade, que é o que está acontecendo no nacionalismo galego? Bueno, eu vexo que por un lado creouse un ambiente que non é precisamente o mellor dentro do BNG, non? Logo dun percorrido de 30 anos, ao mellor, hai estruturas, organizacións que ao mellor había que afinar. En todo caso, agora temos aquí
tres patas desta banqueta, non, que ven a ser o nacionalismo, pero é importante a organización do nacionalismo galego, pero tamén é importante chegar, digamos, ao poder para poder aplicar todo eso que se defende, non? E neste caso que vemos é que Compromiso por Galicia, salvo o mellor algúns alcaldes que teñen próximos, basicamente aínda non chegaron. A Nova chega ao poder institucional da man tamén de Esquerda Unida, formando parte dunha gran coalición que chega de unha forma exitosa, hasta certo punto, ao Parlamento, e o BNG tamén acada espacios de poder institucional da man do PSOE, na meirande parte dos casos. Entón, deste punto de vista, o que sí quería pedirlles eu é unha reflexión, se ao mellor o nacionalismo galego sigue a ser aínda menor de idade, porque para chegar, digamos, a tocar ese poder institucional aínda ten que ir da man de outras forzas, pois como son, neste caso, Izquierda Unida ou Partido Socialista, e iso, non? Martiño, por exemplo. É que eu discrepo aquí do ben querido Domingos na cuestión de acadar o poder institucional, non? E incluso da relativa do relativo peso do que ven sendo nestes momentos que está en cuestión a cuestión institucional, que é importante percutir o que son as propostas do nacionalismo galego e da esquerda galega nas institucións, resulta evidente. Agora ven que hai outros ámbitos de actuación e de decisión, non? E discrepo nunha cuestión, por exemplo, na cuestión da alternativa, que eu creo que é unha fórmula incluso a ampliar no seu momento, é unha fórmula que abandona, non chegas da man de ninguén, é dicir, abandona as posicións partidarias porque entendes que é máis o que te une que te separa con determinadas forzas políticas. E iso ten un retorno ou un feedback por parte da cidadanía, non? E eu entendo que iso é positivo, non? E eu establecería, eu estou convencido que o nacionalismo galego chegou a súa maioría de idade. Outra cousa que este nun momento no que ao mellor determinados dogmas de fe ou determinadas cuestións totémicas están en cuestión, como é a cuestión da unidade na mesma organización, pero sí que incluso facendo unha suma dos apoios eu vexo que está vivo, non? E hai un debate interesante, un debate que temos que percibir dende o punto de vista constructivo. E hai unha cuestión que a mí me gustaría poñer en riba da mesa, non? Sobre a cuestión únicamente do nacionalismo e da autorreferenciación. Nos poñemos tamén unha cuestión. Eu penso que nestes momentos, ademais da cuestión identitaria, ademais da cuestión da autoorganización, ademais da capacidade de decidir, o límite está en quen está disposto a que nós, como galegos e galegas, tomemos as nosas propias decisións e nos deixen decidir por nós mesmos. E logo tamén está en que políticas se van a aplicar, en que principios políticos se van a aplicar e programáticos se van a aplicar. E aí entramos no eixo esquerda-dereita, non? Eu moitas veces incido neso porque eu creo que únicamente a cuestión identitaria posta en riba da mesa queda coxa se non nos facemos eco do que está acontecendo en clave social. A mí non me vale o proceso de soberanista de más, non me vale. É dicir, o respeto que os povos teñan a capacidade de decidir por eles mesmos. Pola deriva ideolóxica de CIU, queres decir? Non, porque, dicir, soberanía sen troco de sistema ou sen muda do sistema, sen antítese ao que está acontecendo para facer máis recortes, máis control de gasto, máis pensamento único, en estes momentos eu creo que non é o camiño. Eu creo que a posición identitaria ten que camiñar da síntese do que son posicións de ruptura no eixo esquerda-dereita e posicións de ruptura no que son as reivindicacións sociais da maioría social agredida, que é evidente, da cidadanía a cal nos estamos referindo en estes momentos e que en estes momentos non nos están deixando moito marxen para esas posicións. E remato, é dicir, non hai lugar para as equidistancias, nin na cuestión identitaria, nin na cuestión do eixo esquerda-dereita, porque non se están deixando lugar ás equidistancias. Hai que adoptar posicións de ruptura para chegar a unha síntese, na ambas as dúas, pero non únicamente na cuestión identitaria. Eu creo que hai que acompañarte e acompañarse de xente que respete a capacidade de decir do povo galego, pero que hai que ser tamén combativos na cuestión social, porque senón é que eu creo que valeramos moito contido en estes momentos do discurso. Bueno, eu contestándolle un pouco a Domingos, eu creo que para que o nacionalismo acade a maioría de idade real, o que falta é que en Galicia se cree ou se asente ese gran partido nacional galego que desde Compromiso por Galicia, con toda modestia, estamos intentando crear. Un partido nacional galego que lle dispute directamente a hexemonía ao Partido Popular e ao Partido Socialista. Desde Compromiso por Galicia non nos vamos a pelear co BNG nin con Anova por disputar ese 15-20% do electorado que vota neste momento en clave galeguista e nacionalista.
dese electorado nos consideramos lo suficientemente inteligente, con suficiente formación e capacidade de decidir para que cada un vote, apoie o proxecto que considere oportuno. Aquí, donde penso que debíamos facer os esforzos, todos, e Compromiso por Galicia vai non facer, é en disputar a hexemonía social e electoral que ten en Galicia o Partido Popular, pero tamén o Partido Socialista. E no momento en que consigamos eso, ven unha única forza política, ou ven tres, entón estaremos na situación que está hoxe Euskadi e Cataluña, donde as forzas políticas propias ten os 2 tercios, máis ou menos, da representación do Parlamento de Euskadi e do Parlamento de Cataluña. Por lo tanto, eu non considero ninguna tragedia o que está pasando neste momento no mundo do nacionalismo e do galeguismo, é a expresión de que Galicia está viva políticamente e a cidadanía acabará colocando a cada un no seu sitio e acabará refrendando ou non os determinados proxectos políticos que neste momento están encima da mesa, que ten coincidencias, sobre todo na diagnose que facemos da situación do país, pero que ten diferencias importantes en como afrontamos as solucións a eses problemas e cal é a estrategia que seguimos. Desde Compromiso por Galicia, cal seguimos? Un partido político galeguista, progresista e socialdemócrata, así nos definimos con absoluta claridade, aberto ao conxunto da cidadanía, falándolle directamente na linguaxe que nos entendan e dos problemas que lle preocupan. Falándolle de sanidade, falándolle de educación, falándolle dos problemas que ten os afectados polas preferentes, falándolle dos problemas que ten os nosos produtores de leite, e iso todo hoxe se pode solucionar cas competencias que ten neste momento Galicia. E o que tiñamos que estar facendo todos é reclamándolle ao Partido Popular que exerza o autogoberno de Galicia, que Feijóo sexa presidente deste país, que non vaya de Lambecús a Madrid, de Lambecús de Rajoy, que exerza de presidente deste país. Ana, seguida te escoitamos, pero faltame bastos aínda, non sei en que dinámica estás na tese de Domingos de que o mellor o nacionalismo galego aínda non é maior de idade ou na de Pérez Bouza no sentido de que o que está acontecendo é un síntoma de vitalidade do propio nacionalismo galego. Hai dous problemas aquí, un problema organizativo no que non me quero meter, que responde ás dinámicas internas dentro do BNG, nas disputas ou acordos ou desacordos que teñen entre eles, que sí que o lastra. Despois, hai outro aspecto que tiña razón Martiño, pero ao revés. O problema que lleve o nacionalismo galego, ou desde fora tamén, falando así, é que ten que ter un componente social. Pero claro, o problema é que a maior parte da poboación de Galicia non se corresponde coas ideas sociais que eles defenden. Por lo menos o que se ve electoralmente. O povo galego maioritariamente vota posturas conservadoras. Algo semellante me pasa a min. A mí non me asusta a soberanía, a mí non me asusta unha Galicia independente, a mí non me asusta nada disso. O que me asusta é que Galicia independente sea comunista, ou que Galicia independente leva outro tipo de medidas. Eso que me asustaría a min. O sea, se pode ser nacionalista de dereitas. Claro. A mí o que me gustaría unha Galicia que fora como Irlanda, como Luxemburgo, con impuestos baixos, inserida no mercado mundial, como Irlanda, que incluso además me gusta moito Irlanda, porque os partidos nacionalistas ali que hai, que o Fianna Fáil, o Fine Gael, son todos de dereitas. É unha competencia entre partidos nacionalistas de dereitas. Ese para min é meu sonho, non? Pero, quitando eso, depois hai outro problema que é moi difícil ser nacionalista en Galiza. Non só pola cuestión organizativa, sino porque en Galiza, a diferencia de Euskadi e Cataluña, hai un problema, somos, si cabe, demasiado homoxéneos. En Galiza é un país, a mí non me importa o tema de nación, moi étnicamente, culturalmente moi homoxéneo, que todo o mundo sabe falar galego, e de aí ven o problema. É moi difícil establecer quen é o español aquí, quen é o inimigo, porque a disputa moitas veces dáse entre un rapaz, con mellor e novo, que vota nacionalismo de esquerdas e fala español contra un vello que fala galego, que culturalmente moito máis galego que el, que vota español. E ese tipo de debates é un debate, o mellor, ti contra teu pai, ti contra teu mozo, contra tua parella, ti contra unha tía que tes españolista, pero que non é menos galega que ti. Que di que come o mesmo caldo que ti, se comporta igual que ti, que fala que ti, como lle podes chamar ti española. E iso é un dos grandes misterios do nacionalismo galego, precisamente, tendo tanto galego falante, un pobo moi homoxéneo, tendo os mellores teóricos nacionalistas do Estado español, con muitísima diferencia. Os teóricos que elaboraron o discurso nacionalismo galego son, con diferencia, culturalmente, intelectualmente, o discurso máis elaborado de todos os nacionalistas españoles. E non triunfou por cousas como estas. Precisamente porque non hai contra quen... Pode ter algo que ver contra quen confrontar. Candele da burguesía galega, por exemplo? Porque a burguesía galega é galega tamén. É dicir, non hai... Se pode comportar como española, pero porque moitos deles son galegos, como mellor veñen de abaixo, que chegan a ser burgueses, pero non lle podes decir que é unha burguesía imposta desde fora a sangre ferro. É dicir, en Galiza fai 200 anos ou 300 anos que chegaron franceses, non hai unha invasión de xente de fora que nos venga a conquistar e a dominar. Entón, son galegos como a nós, que se comportan dunha forma, se queren, allea ou cosa por estilo, pero son galegos, non lle podes chegar ti ali e chamarlle español se é o mellor é veciño teu, viva do túa, ou teu tío,
teu pai, o teu avó, o teu novio, o teu familiar. Eso é moi difícil, que é unha cosa que por eso non cualla un nacionalismo duro, penso, unha das razóns. Ana, quedabas ti, pero si che parece, imos un momentiño, porque esta fin de semana o Bloque tomaba unha decisión importante que... Me gustaría opinar tamén sobre isto, porque se non vamos a saltar... A volta, de verdad que vamos ter tempo. Imos ver esa decisión que tomaba o Bloque Nacionalista Galego, que escoller a un novo portavoz na figura do economista Xavier Vence. Imos lembrar o que acontecía, como decía, esta fin de semana. Guillerme Vázquez se va de la portavocía y entrega el testigo al economista Xavier Vence. Vence será la nueva cara visible del bloque después de la asamblea del próximo domingo en la que se aprobará la nueva directiva. Será o portavoz do Bloque Nacionalista Galego e, desde logo, contará con meu apoio incondicional dende o primeiro día. Eu creo que a persona que nós xudgamos que é idónea para encabezar esta nova etapa. Salen de la directiva varios alcaldes nacionalistas y se mantiene el portavoz en el Parlamento. Francisco Jorquera figura en el puesto 3, después de Goretti San Martín. El puesto 4 lo ocupa la eurodiputada Ana Miranda y el 5 el exdiputado autonómico Bieito Lobeira. Moi ilusionante desde o punto de vista de renovación de persoas, de xente nova, de xente comprometida, de xente con perfil político. Los que no figuran en la lista son los integrantes de la corriente Abrente, liderada por Carlos Aymerich. Abrente se autoexcluyó de la directiva porque no está de acuerdo con las tesis independentistas en las que trabaja el bloque. Guillerme Vázquez no esconde que el BNG pasa por un momento difícil. Eu sei que vivimos períodos moi complicados, obviamente, pero eu, de bravo, non podo... Se me preguntas do punto de vista persoal, non podo máis que decir que, bueno, eu fixen o mellor que soupe. Con estas palabras se va quien asumió la portavocía en 2009 tras perder la Xunta, un periodo en el que el bloque se partió en dos con la marcha de Beiras y en el que perdió la mitad de sus votantes en las elecciones autonómicas. Bueno, os últimos movimentos, decíamos, no seo do Bloque Nacionalista Galego, agora xa. Beso, non podo falar do anterior, xa sabía eu que isto iba a pasar, porque me parecía que era interesante tamén comentar algunha cousa sobre por que o nacionalismo en Galiza ten menos peso que en Euskadi en Cataluña. Por qué? No, vamos a ver, eu creo que aí hai causas de tipo histórico, hai causas de tipo social, e desde logo eu creo que o feito de que en Galiza, non, pois, digamos, houbera unha ruptura cando se estaba conformando o nacionalismo na Segunda República, que non houbo en Euskadi e en Cataluña, explica a debilidade, explica tamén o feito de que, digamos, o feito de que Galiza tivera unha forma propia de goberno, non? No Reino de Galiza, pois eso desapareceu, non? Pois hai 500 anos, é dicir que estamos falando de causas de moita índole, pero de moita índole. Sí, o Bloque foi a segunda forza política, pero nunca tivo unha maioría social e desde logo sempre se sustentou sobre unha base popular, onde efectivamente, aínda que pode existir unha burguesía galega que é moi discutível, non, en canto ao seu comportamento político, nunca se produciu un apoio a unha forma, digamos, política, nin apostou nunca por o nacionalismo como unha saída, aínda que estemos vendo que o que podemos falar de burguesía, que pequenos e medianos empresarios deste país, non, maioritariamente, eu creo que este sistema económico tamén a eles os está barrendo do propio mapa, non? En todo caso, eu creo que, por desgracia, o nacionalismo nunca tivo esa maioría. O que creo que é importante e o que queremos desde o BNG é construir desde a base unha alternativa sustentada efectivamente pois no que son os sectores populares deste país, traballadores, traballadoras, pensionistas, labregos, mariñeiros, é dicir, toda esa base que nos creemos que obxectivamente vai a beneficiarse deste proceso. Do Bloque, Ana, para que de ser esa segunda forza política recentemente este agora como está? Este de terceira forza, de cuarta forza, perdón, no Parlamento. A ver, eu creo que, vamos a ver, unha forza política pode ter mellores ou peores momentos, non? E neso influen moitas cousas, non? Podemos ver o exemplo de Esquerra, como tivo moi malos resultados electorais hai moi pouco tempo, e, sin embargo, recuperounos, non? E non fixo, digamos, un xiro sustancial no seu discurso. Eu creo que hai causas externas, hai causas internas tamén á propia organización. Eu son das que acredito que todo o proceso interno que se viviu, non, de enfrontamentos, debilitou a posición social do nacionalismo, fixo que aquelas cousas que nos estábamos defendendo non
non chegaran e que simplemente chegaran as nosas diferencias. Eu creo que iso é unha realidade e, en todo caso, aquí o que estamos falando é de que o feito de que nun momento determinado unha forza política ou unha ideoloxía non teña unha maioría social non invalida a defensa desas ideas, non? E nos o que estamos traballando neste momento é por, efectivamente, revitalizar, pois neste caso, o papel do Bloque Nacionalista Galego, porque temos o convencemento que estamos nun momento político diferente, de que temos o convencemento, ademais, de que no Estado español se está abrindo o debate, se está aberto o debate, non? A respecto do propio modelo de Estado e que, efectivamente, ou nós temos forza propia ou Galiza vai a quedar claramente marxinada nese debate e, desde logo, o que non vai a ser solución para os nosos problemas é centralismo. Nin de dereitas, nin de esquerdas. Ti, Domingos, como ves, que explicación ya topas os resultados electorais? Se aceptamos que os resultados das eleccións reflexan o estado social, digamos, dunha determinada poboación, como relacionas ou como explicas ti o que aconteceu electoralmente co Bloque que coincide ca irrupción con 9 deputados de Ague no Parlamento Galego? Bueno, eu creo que a marca, a plataforma electoral BNG, digamos, na última década, bueno, non foi posta tan en valor como anteriormente, esas tensións internas non lle deron empuxe electoral, pero, bueno, en todo caso, hai unha cuestión a que se referiu Ana Pontón que creo que é moi interesante, porque ela falou do caso de Esquerra Republicana, que tamén, digamos, ten ese diagrama que pode ter altos e baixos, ademais dunha convocatoria electoral para outra, pero eu que vexo a diferencia básica entre o BNG e Esquerra Republicana é que en Esquerra Republicana, ou mellor, nunha Asamblea Nacional, chegan ali e cambian a toda a cúpula e entra de repente unha cúpula nova, é dicir, xente que non estuvera antes, xente que non estuvera antes na dirección. No caso do BNG hai axentes políticos, personalismos que se repiten nos últimos 30 anos da súa historia e eu gustaríame moito saber a vosa impresión hasta que punto, digamos, eses personalismos que foron configurando o BNG, que lle foron dando corpos, son realmente, ou mellor, o que deron lugar a estas diferencias, porque, ou mellor, rascando tanto, non se ven tantas diferencias ideolóxicas, non? Sin embargo, digamos, as relacións persoais, humanas, Martiño refírese moitas veces a eso, esa irmandade que había dentro, si se deteriorou, e eu penso, teño para min, que tamén pola relación persoal que existía dentro, non? Hasta que punto ese é o orixen de moitas destas escisións e, bueno, de que o nacionalismo galego este agora como está, non? Fragmentado, digamos, en 3 grandes opcións. Xosé Manuel, ti como ves? Bueno, eu creo que eso xa é pasado e xa ten... non merece moita pena dedicarlle moito tempo a iso, pero eu sempre defendín antes da Asamblea de Amio que se a unha mesa nos sentáramos ou se sentaran afiliados do Bloque Nacionalista Galego naquel momento da xeración que iba entre os 30 e os 40 anos, seguramente se solucionaban moitos problemas que non se puderon solucionar porque quen estaban negociando eran os mesmos que constituíron o BNG no ano 82. Pero eu creo que eso xa é pasado, o BNG ten todo o dereito e toda a legitimidade de seguir o seu camiño, o camiño que consideren oportuno os seus afiliados, e ademais desexolle que acerten e desexolle toda a sorte do mundo porque eu quero forzas políticas galegas propias no meu país, independentemente de que coincida ou non cos plantexamentos que fan, que neste caso non coincido, e por iso me fundo do BNG. Pero se me perdonas un momentiño, digo, basicamente, porque ás veces, aínda que, digamos, o proxecto político sea similar, ás veces quen o incardine, quen o represente socialmente... No, pero neste momento non é similar. Neste momento hai diferencias moi claras e moi concretas entre o proxecto político que representa o BNG, que vai ser refrendado o próximo domingo, o proxecto político que representa a Nova e o proxecto político que representa Compromiso por Galicia. Eso non quere decir que no futuro non poidamos chegar a confluencias en determinados procesos electorais, que eu creo que eso non só é que non poidamos ou non debamos, senón que debería ser casi obligatorio, por o ben do país e por o ben dos cidadáns. Vai haber unhas eleccións europeas. Eu non sei o que vai a decidir Compromiso por Galicia porque ainda non o debatimos, pero o que eu penso neste momento é que necesitamos unha candidatura de país, que coloque en Europa a unha persoa de referencia, de recoñecido prestixio neste país, que o coloque en Europa para defender sin ningún tipo de ataduras
os problemas dos nosos mariñeiros, os problemas dos nosos agricultores, os problemas da nosa industria. Eso debería buscarse aí unha confluencia electoral. Non vexo nunhas eleccións locais, e vou falar do meu concello ou vou falar do concello de Martiño, en Teo ou en Porqueira, 3 candidaturas do ámbito do nacionalismo e do galeguismo, porque podemos tolear a xente. Entón, aí deberíamos intentar buscar unha confluencia, ou nunhas futuras eleccións xerais. Se non queremos que o país quede sen representación en Madrid, e perda os 2 diputados que ten neste momento o Bloque Nacionalista Galego, deberíamos intentar buscar unha confluencia. Pero confluencias para afrontar determinados procesos electorais. Eu non vexo a corto plazo posibilidade dunha confluencia orgánica, porque os proxectos políticos que neste momento representamos uns e outros son moi distintos. Todos lexítimos, pero moi distintos. Eu dixen antes que nós nos definimos como galeguistas, progresistas e socialdemócratas. Bueno, o Bloque Nacionalista Galego vai a tomar o camiño da soberanía, de aliarse con forzas políticas independentistas. Pareceme perfecto. A Nova escolleu o camiño de aliarse con unha forza política que ten o seu centro de decisión en Madrid. Pareceme perfecto. Ou con unha forza política galega, Frente Popular Galega, que hoxe saca un comunicado que dice que eles aspiran, que tamén me parece lexítimo, pero non é o que aspiramos nós, a unha Galicia independente nun mundo comunista. Pois ese non é o modelo de sociedade que quere Compromiso por Galicia para este país. O noso modelo de sociedade non é o de Luxemburgo ou non é o de Irlanda. O meu, ou de Compromiso por Galicia, o que queremos para este país é o modelo de sociedade das democracias avanzadas, participativas, transparentes, que respetan os dereitos dos cidadáns, que fomentan a igualdade, como pode ser Noruega, como pode ser Finlandia. Ese é o noso modelo. Martiño? Un pouco contestando a pregunta de Domingos, porque como aquí hai moitos temas dos que falar, non? Eu coido que a propia dinámica do nacionalismo galego non é allea a dinámica da sociedade, non? Se falabas dos personalismos, da incidencia dos homes e das mulleres, non? Que son as dinámicas colectivas, non? Pasa nunha comunidade de veciños. Pasa entre 14 veciños que queren colocar un ascensor ou os que non o queren colocar. É dicir, eu creo que as propias dinámicas colectivas están moitas veces condicionadas polos perfiles persoais e de quen toma as decisións. Pero creo que lle pasa ao nacionalismo galego, a esquerda, a dereita, a calquer tipo de organización, unha asociación de veciños, unha asociación recreativa. Influiu no caso do nacionalismo? Evidentemente. Evidentemente, tivo unha influencia o que foron as posicións de referentes no seu momento, non? Pero non é algo excepcional respecto a outro tipo de organizacións. E con respecto ao que plantexaba Xosé Manuel, desa necesidade de confluir, de facer confluencias electorais de cara a procesos concretos, falaba exactamente das vindeiras eleccións europeas e mesmo das próximas xerais. Eu, dende o cariño que lle teño a Xosé Manuel, discrepo con ele en varias cuestións, non? Unha é que non partillo da simplificación que fai das posicións que están aquí na mesa, non? Parecenme simplificacións, non? A súa a matiza moito máis, enriquece, non? Pero eu creo que no caso das outras persoas que estamos aquí hai unha simplificación evidente. E logo outra é unha cuestión. Evidentemente, eu creo que non estar na mesma organización non significa non poder camiñar xuntos en moitas cuestións, ter unidade de acción social, incluso unidade de acción electoral. No caso da Nova, fixose un chamamento no seu momento a participación das diferentes sensibilidades, entendendo que había un momento de excepcionalidade. Pero logo hai outra diferenciación que eu penso que é importante, que é a análise, é dicir, o problema que estamos a vivir, evidentemente o temos que solucionar os galegos e as galegas, pero é un problema que sobarda o que é a cuestión únicamente da autoorganización galega, que está afectando o conxunto do Estado e o marco europeo. É un problema de crise sistémica na cal hai que establecer en algún momento e baixo o principio da capacidade de decisión alianzas que permitan combatir un sistema que nos está agredindo a maioría social, que nos está agredindo sistemáticamente, non? Nos servicios públicos, no estado de benestar. Eu creo que lecturas como as que fai, por exemplo, Xosé Manuel, o compromiso da equidistancia da socialdemocracia, podo incluso chegar a partillalas teóricamente, pero que nestes momentos, na realidade, incluso un socialdemócrata de boa fe ten difícil poder exercer a redistribución fiscal, a progresividade fiscal, a defensa dos servicios públicos, porque hai un conxunto de intereses e de homes e mulleres que decidiron que toca depurar a sociedade, que toca depurar o público e que toca restarnos dereitos. Entón, vivir alleo a toda esa dinámica que afecta tanto a Galiza, ao conxunto do Estado, a Portugal, a Grecia, ao marco europeo, é moi complicado. É moi complicado. Defensa da identidade de sí, pero internacionalismo no que é un modelo diferente. Ten que haber un modelo diferente, senón dificilmente vamos a poder exercer a soberanía. Haberá moitas cousas. Falaba personalismo, esa acusación de personalismo dentro do Bloque Nacionalista Galego, e insisto, tamén preguntaba a Martiño, esa
esa proposta que fai Xosé Manuel desa confluencia de candidaturas distintas. Eu sei que hai unha teoría, non, que quere reducir os problemas que tivo o BNG a problemas persoais. A mí me parece que calquera que fixera un pouco de seguimento do que foron os debates que houve na Asamblea Nacional do BNG hai un ano, vería que ali se deu un debate de tipo ideolóxico, que eu non creo que ese sea un problema de que algunhas persoas se levan mal, porque se algunhas persoas se levaran mal, moitas delas, destas que en teoría se citan, que xa non formaban parte da dirección, digamos, ou da executiva do BNG, non se tería producido ese problema, non? E eu creo que aí se produciu un debate de tipo ideolóxico, porque senón, por un problema persoal non rompe unha organización como nin hai xente que se vai, non? Eu teño claro, ademais, que se deu un proceso absolutamente transparente, democrático, onde todo o mundo puido expresarse e onde houve, pois neste caso, persoas que non aceptaron a decisión que adoptou democráticamente a militancia do BNG e decidiron abordar outro camiño no que eu tamén creo que se ven... Pero que diferencias ideolóxicas veíades vos cos escindidos? Bueno, creo que se están... No, pero vos de dentro. A ver, as diferencias ideolóxicas se manifestaron en uns textos que se discutiron e onde se poñía en cuestión a soberanía, onde tamén se pon en cuestión principios como o da autoorganización, é dicir, que había diferencias dese tipo. A partir de aí, nos facemos unha aposta moi clara pola unidade do nacionalismo. Nos creemos efectivamente que hai unha crise ideolóxica, unha crise do sistema moi profunda e efectivamente para poder facerlle frente a esa crise o que estamos vendo é como a defensa e a reclamación de soberanía dos povos é unha alternativa frente a este neoliberalismo e frente a este modelo de Unión Europea. E se analizamos o que está pasando no mundo, mesmo as dinámicas que se estiveron dando en algúns países de América Latina, vemos como no trasfondo das súas reclamacións está a defensa da soberanía, da capacidade, aínda sendo estados, para poder decidir sobre os seus recursos. Entón, nos decimos, se neste momento de crise non levantamos unha alternativa que defenda o dereito dos povos a decidir realmente, e nós creemos que Galicia é un suxeito político e que, por lo tanto, nesa reformulación temos que estar con voz propia, reclamando efectivamente unha alternativa desde o ámbito da esquerda, pero que parta tamén da defensa dos nosos dereitos nacionais, pois estaremos, máis unha vez, eu creo que renunciando a algo que é importante para facerlle frente a esta crise e que é importante para o futuro de Galiza. Bueno, este asunto do soberanismo que está aparecendo na mesa de hoxe, pero que tamén está sendo debatido dentro do Bloque Nacionalista Galego, da xente que está nestes momentos dentro do bloque, por exemplo, por parte do representante dunha das corrientes que nestes momentos hai na organización frentista, estamos falando de Abrente e estamos falando de Carlos Aymerich, que está radicalmente en contra desa aposta polo soberanismo tan evidente nos últimos tempos. Hoxe falamos con ele e díxonos isto. Eu creo que unha dos grandes logros do BNG foi conseguir, e iso conseguímolo até Amio, pois que a parte fundamental do nacionalismo pois estivese na mesma organización. Desde Amio iso non é así, e, bueno, eu creo que unha tarefa fundamental debe ser reconstruir ese espazo. Non estamos no Consello Nacional porque hai unhas teses políticas en grande parte elaboradas polo propio Xavier Vence que conduce o BNG cara, bueno, espazos non mayoritarios e non minoritarios. Ese camiño é lexítimo e seguramente terá o apoio da maioría do BNG, o que non nos poden pedir é que compartamos. Eu son nacionalista, son unha persoa de esquerdas. Todos queremos unha Galiza libre, unha Galiza que decida por si mesma. O problema é como se chega aí. Entendo que as cousas se transforman democráticamente tendo o apoio da maioría. Todo o que non sirva para ter ese apoio, pois, do meu punto de vista, pois é un paso no mal sentido. Porque non estou en política para ser o máis puro. Que nos di a xente? Unidade, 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 unidade. Por que? Porque a dereita está unida. Que temos que facer para que ese espazo se reunifique? Bueno, eu creo que iso é o que nos debe preocupar a partir de agora. Non pensando, repito, que o bloque vai a volver ser a casa común do nacionalismo. Eu creo que iso xa non vai ser así. Iso que se dá en chamar o modelo frentista, pois serviu no seu momento, pero xa non serve agora. Levámonos todos ben, pero cada un está na súa casa e cando chegan as eleccións ou cando chega algo que require unha resposta unitaria falamos. Eu creo que esa é a fórmula. Nos non excluímos a ninguén, pero pensamos que o fundamental será dirixirse, será botar os ollos ou virar os ollos cara aos que marcharon do BNG hai pouco, cara a aqueles cos que até hai un ano escasamente pois compartíamos militancia. Pois eu estou no BNG. No BNG no que estiven sempre, desde hai moitos anos. O que pasa que eu, e creo que isto comparte máis xente, temos a sensación de que non lo moveron. Se o BNG decide coller un camiño pois que nos leva cara a marginalidade,
pois ese non é o BNG, verdade? No que moita xente empezou a traballar, empezou a militar nos anos 80, nos anos 90, e que levou o Bloque a ser a segunda forza política deste país. No, en absoluto. Eu creo que estou onde teño que estar, que no Bloque Nacionalista Galego, e estou onde teño que estar tamén, que nesta posición, defendendo as nosas ideas. Pois o que teña que facer a Brente, decidirá o a Brente. O futuro é unha folla en branco e cada quen terá que escrevelo. Nós non nos rendimos. En Galiza a xente querella este país. A maioría da xente querella este país. Que sucede? Se a xente llevamos con un debate superestructural sobre a soberanía, pois dirá, iso que é? E claro, se ese debate se utiliza para levantar muros entre nacionalistas, para separar os nacionalistas bons dos nacionalistas malos, os puros dos impuros, os verdadeiros dos supostos, entón xa é un verdadeiro desastre. Pero bueno, xa digo, o futuro é unha folla en branco e desesolle o mellor a nova dirección do BNG. Carlos Aymerich fala con moita claridade, Xosé Manuel fala, enseguida opinamos todos, pero fala de marginalidade no caso do Bloque e di que non lo moveron o Bloque Nacionalista Galego. E eu non quero facer un reduccionismo deste debate, pero non sei cales serían as diferencias se ti te sintes identificado con ese discurso, por exemplo. Bueno, eu sentime identificado co discurso de Carlos Aymerich durante moito tempo, síntome identificado con este discurso que fai hoxe, o que non me senti identificado foi co posicionamento que mantivo despois da Asamblea de Amio, pero en todo caso ele é responsable dese posicionamento. Se ele cree que o mellor é seguir no BNG, que siga no BNG, que siga dando a batalla por que o BNG algún día sea o máis parecido ao que ele defende, pero creo que o que ele defende xa existe e non está no BNG, pero en todo caso é a decisión dele, é a decisión dos compañeiros de Abrente de seguir militando no BNG e intentar cambiar esa organización desde dentro, sabendo que hai unha maioría que aposta legitimamente, democráticamente, por outras vías, ou tomar outras decisións que terán que tomar eles. Como vestia o discurso de Aymerich dentro do Bloque? A ver, parte de razón ten. Non me quero meter quen ten razón aí das tres, ou eso non me compete. Pero, desde logo, se lle das un discurso cada vez máis extraño o que é a realidade social galega, que, repito, unha sociedade que maioritariamente vota conservador, ou por menos a mitad clara, desde logo, así o nacionalismo non vai medrar en votos. Se repartirá os que hai entre eles, se reasignará dunhas forzas a outras, pero non vai medrar en voto. E o que veo que é ese tipo de deriva, e non tanto polo soberanismo, sino polo tipo de dinámicas. A mí, repito, non creo que sea tanto o soberanismo que asuste como o que vai detrás dese soberanismo. Quer dizer, se repito, o modelo de Finlandia, por exemplo, me vale. Falábamos antes dele, é un modelo que me vale porque é o país máis duro e ortodoxo da Unión Europea nesta unha cosa de asuste. Ou Suecia ou Noruega son os países que máis recortaron o estado de bienestar. Se propuséramos modelos como estes, estaríamos ben. Estaríamos ben, pero o que estou vendo é que, e non é por criticar, o que estou vendo é alianzas con Cuba, alianzas, eso veo, sempre no 25 de xullo, alianzas con Chávez, que non me parece mal, cada un é legítimo, pero que non creo que sea un modelo que queira a maioría dos galegos para este país, e creo que boa parte do nacionalismo ou non se achega a eso é por ese tipo de discursos. Que en casi ningún sitio de Europa ese tipo de discursos, quitando en Grecia, teña máis alado 10-15% dos votos, así nunca vai ser mayoritario. Porque son dous componentes, o soberanista e outro o que van facer despois do soberanismo. E iso aí onde podíamos discutir. Bueno, eu creo que en todo este debate, todas estas voces que estamos escoitando e tal, hai moito de posicionamentos tácticos tamén, non? Isto estamos enredando con todo isto, como cando nos de cativos en Ribera xogábamos ao tatarí. Bueno, pois a ver, cada un que atope o outro e o que sea, non? Quero dicir, hai un punto de contradición no discurso de Aymerich, porque el fala de recompoñer a unidade do nacionalismo cando el é o que rompe, digamos, a unidade dentro do propio bloque, non? É dicir, aí non se entende moi ben esa contradición, é dicir, se o que queda dentro do bloque a demostración que sae cara afora non se compón esa unidade, esa pluralidade, e ademais nin respaldamos unha candidatura... Que crees que o que está desubicado nestes momentos é Aymerich dentro do bloque? Eu estou convencido, pero bueno, a miña teoría dos personalismos, eu sei que Ana Pontón non a comparte e tal, pero eu creo que ten moito que ver na historia do bloque, non? E neste caso concreto tamén. Por tanto, eu creo que ten ese punto de contradición falar de unidade cando non se contribuye a manter esa unidade e ademais dun xeito un pouco estrano, non? Porque cando un
non está de acordo cunha posición, intentará defendelo orgánicamente dentro, pois presentando a súa propia liña, unha propia candidatura e tal. Fíxose en AMIO, na asamblea anterior a AMIO e tal, que eu creo recordar, non? Que encontrou Bandiño levara desa vosa candidatura, acabou cunha posición minoritaria, pero acabou levándose, non? E despois, todo isto do soberanismo, hai moito ruído tamén, moita... creo que ten moito de ficticio. Eu creo que tamén estamos ante outro posicionamento. Non digo que non sexa sincero, porque é verdade, como decía Ana Pontón, que digamos, a defensa da autodeterminación está nos principios fundacionais do BNG, pero o feito de que agora se remarque tanto isto, eu creo que ten moito que ver con meterlle unha contradición interna á coalición AGE e a todos os que forman parte da coalición AGE, non? É dicir, porque aí é donde digamos, unha das patas da coalición AGE se ten que retratar, se a súa aposta é ou soberanismo galego ou federalismo de Esquerda Unida. Eu creo que responde moito a iso tamén, non? Eu creo que aí non hai contradición, é un pouco polas liñas que veño defendendo neste discurso, non? É dicir, a situación é excepcional e eu creo que se pode camiñar con todas aquelas persoas que respeten a capacidade do pobo galego a decidir, pero que ademais estén por un modelo alternativo no económico. Eu discrepo co señor Bastos, porque eu sei que a él lle gusta dormir tranquilo pensando que a mitad do país é conservador. Eu creo que máis da mitad do país en estes momentos é obxectivamente agredido por un sistema injusto, non? E diría que moito máis da mitad, diría un 70 ou un 80%. E o que non se lle está contando ese país é que a saída da crisis pasa por grandes sacrificios... É certo que a única nacionalidade histórica na que ganou sempre, o partido máis votado sempre foi o Partido Popular. Sí. Non, bueno, este é un dato que ten que ver co comportamento electoral dos galegos, non? Sí, pero tamén iso admite moitos análisis, e iso incluso mellor justificaría outra mesa, é dicir, para falalo, non? Pero o que eu estou convencido é que nestes momentos a sociedade galega está moi polarizada entre aquelas persoas que están fartas de perda de dereitos e de deterioro das súas condicións de vida, da xente que está emigrando e que, ademais, chegou á conclusión de que o sistema actual non os protexe, é dicir, que o está deixando ao pairo, por decirlo de alguna maneira, e xente que nestes momentos está moi paralizada polo medo a perder o pouco que ten. Pero eu son desconvencidos de que a situación se está polarizando e de que o sistema actual non lleva a maioría social galega, non? Entón, eu, en canto ao respeto de Imerich, e remato, eu respeto calquer opinión. A mí me dá a sensación, eu nunca cheguei a entender cal foi a posición de Carlos no seu momento, non a cheguei a entender nunca, porque viví moi de preto, pero tampouco me quito o sono. Entón, en estes momentos, lecturas que el faga posteriori, non sei hasta que punto teñen unha legitimidade. E eu digo con toda a sinceridade, porque eu creo que esas lecturas son mellor había que facelas antes. Ti no momento en que tomas unha decisión, dende a diverxencia, que é lexítima, dende a discrepancia, que é lexítima, pero home, é dicir, tens que ser tamén coherente cas decisións que adoptas e o camiño que decides tomar. Está sendo incoherente, Carlos Aymerich, Ana? Eu non vou a xulgar, desde logo moito menos a criticar a ningún compañeiro da miña organización. Eu sempre defendín o respeto por todas as persoas e máximo por aquelas persoas cas que eu comparto organización política, cas que eu comparto proxecto e, por tanto, este ou non de acordo co que el di, eu, desde logo, públicamente non vou a facelo nunca. En todo caso, a mí o que me interesa resaltar é que o BNG fixo agora, como fixo antes, un proceso participativo. Se cabe neste momento, nos despois das eleccións autonómicas, abrimos un proceso de reflexión máis amplo, que non foi só un proceso de reflexión nin da dirección nin das bases do BNG, sino tamén con sectores da sociedade galega para ver, bueno, pois como se nos ve neste momento, cales son as alternativas que interesa defender, cal debe de ser a reorientación que nos fagamos do noso proxecto político, e a partir dese proceso é de onde saen as teses que se están discutindo neste momento dentro da organización, que todo militante pode enmendar, que todo militante pode propoñer cambios e que en todo caso decidiremos o próximo domingo cal é a liña que colectivamente pois vamos a seguir. E eu creo que aí pode participar pois tanto Carlos Aymerich como o resto de persoas e deben de participar ademais activamente nese debate, entendendo ademais que eu creo que o lóxico de unha forza política que reclama democracia e que aplique a súa propia a democracia tamén internamente, e me parece que dígase o que se diga, e xa sei que hai moitas teorías sobre isto, o BNG é unha organización
absolutamente democrática, onde nós ademais estamos profundizando neste momento en como, pois, efectivamente, facer que a participación sexa maior, profundizar aínda máis no noso funcionamento democrático. Por lo tanto, para min eso é importante. Logo, outra cuestión que nomeabades, que é a cuestión da unidade do nacionalismo. O BNG nestes textos e con anterioridade sigue apostando pola unidade do nacionalismo. Sabemos que ese é un proceso que se ten que dar... Nacionalismo de esquerdas? Do nacionalismo, de todo o nacionalismo de esquerdas, e efectivamente eu creo que neste país, dígase o que se diga, nunca houve nacionalismo de dereitas. Podrá haber posicións socialdemócratas, pero eu non coñezo, excepto algún verso libre, non podemos decirlo así, que exista un nacionalismo de dereitas. Tamén pensamos que para ser realistas a unidade hai que fraguala e que, por lo tanto, hai moitos espazos de traballo na sociedade onde podemos ir fraguando esa unidade do nacionalismo sin desbotar ningún tipo de opción. Non foi o BNG, eu nese sentido tamén quero ser franca, quen promoveu nunca nin a ruptura do nacionalismo, nin aplausou. Nos dixemos no seu momento, e eu sigo acreditando, que foi unha decisión errónea para o propio país, porque a diferencia do que se escoitou aquí nesta mesa, eu creo que Galiza xa vivía unha crise moi profunda, non? E se nos analizamos algúns dos nosos datos económicos e da realidade do noso país, somos un dos territorios máis embellecidos, xa tiñamos un problema de migración e moitas das cuestións que están lastrando as posibilidades de desenvolvemento de Galiza non teñen que ver con esta crise económica, teñen que ver coa nosa falta de peso político. Podemos falar do naval, podemos falar da pesca, podemos falar do agro, é dicir, que hai a crise o que está provocando é que se aceleren os problemas que xa temos. E se nós neste momento, frente a eses problemas, o que decimos é que Galiza non importa, penso que non lle estamos facendo un favor ao país, nin creo que estemos acertando en darlle unha alternativa real aos galegos e as galegas, porque cando falamos de soberanía eu non falo de algo abstracto, falamos de como solucionar os problemas que neste momento temos. Deixa un teño, ti coñeces a moitos nacionalistas de dereitas? Algúns hai. Había máis nos anos 30, carecen de forza organizativa, é perfecto. Pero onde están? Están no PP. No PP. E outros andan con Convergencia 21, pero no PP hai, no PAC están en minoría, se ven nas enquisas, hai un 20% de votantes do PP que son nacionalistas. Un 20%. Bueno, estamos falando de soberanismo e é certo que nos últimos tempos visualizáronse algúns encontros dende o Bloque Nacionalista Galego, houbo encontros con representantes de Amaiur, pero non solamente dende o punto de vista do Bloque Nacionalista Galego, senón tamén de Compromiso por Galicia. A semana pasada tiña lugar un encontro entre representantes desta forza política, representantes de Amaiur e representantes de CIU. Decían isto. Nós temos que ir construindo o noso propio camiño e saber que antes de poder voar, antes de estricar tan siquera os azos, hai que aprender a camiñar. E a día de hoxe vemos cal é o contexto que ten a realidade política galega, tanto na cuestión identitaria como de sentimento de querencia cara ao país, e ese no terreno que temos que camiñar, con pedagogía, con vontade política constructiva e, ademais, facendo ver á cidadanía que canto máis poder teña o país, mellor podemos vivir. Sabemos que es un proceso complejo y difícil porque nos enfrentamos con una cultura política, la existente en España, que es profundamente autoritaria, profundamente negadora de la diversidad y de muy poca calidad democrática. Porque el problema no es un problema jurídico, sino que es un problema político. Y los problemas políticos exigen diálogo y voluntad de acuerdo. Si las instituciones españolas tienen voluntad de acuerdo, existen fórmulas legales que pueden perfectamente permitir a los catalanes ejercer su derecho a decidir. El Estado no ha entendido nada, que la Constitución y el Tribunal Constitucional son parte de este problema y a esta crisis territorial se le debe abordar desde la democracia. Y si siguen negando esta posibilidad, se van a encontrar con un camino que es la unilateralidad. Los ciudadanos vascos no renunciaremos ni a la libertad ni a la democracia y si hace falta tomaremos decisiones por la vía de la unilateralidad.
Bueno, unilateralidad que se está promovendo tamén dende Amaiur. Domingos, ti como interpretas estas viaxes de Amaiur, que se repite no caso do bloque, creo que a outra pata era a Esquerra Republicana, anunciou, pero como interpretas un pouco estes momentos que se están facendo de encontros co bloque neste caso e con Compromiso? Bueno, eu creo que Compromiso por Galicia precisamente fixo eso, non? Ou que a todo aquilo que renunciou o BNG, que é esa alianza estratégica tamén con CIU, co PNV, esa que marcou todos os anos 90, pois de algún xeito recompoñela, pois para remarcar tamén esa distancia que ten agora o BNG con outras forzas dun perfil moito máis soberanista e anclado na esquerda extrema, non? Eu creo que bueno, son recorridos distintos que hai que ver como poden confluir e, bueno, eu estou convencido, a min o que me gustaría saber tamén é a opinión que poden ter tanto Martiño e Ana Pontón, porque antes quedou aí o invite, non se acabaron de pronunciar, sobre esa posibilidade de crear ao mellor unha plataforma netamente galega co centro de gravedade aquí para unhas eleccións europeas. Eu quería saber se é posible que se chegue a abonar ese terreo a un ano vista e, bueno, digamos, que criterios teria que ter ou que condicións habería que cumplir, non? Brevemente, por favor, Martiño. Posibilidade de confluir electoralmente... Bueno, eso terá que decidir colectivamente a nova na Asamblea que temos no Bran, non? Que non creo que se teñen que marcar estrategias, non? Eu coido que incluso a nivel de Estado, e eu en representación da Nova participei en Bazán nunhas xornadas con representantes do nacionalismo vasco, catalán, galego e tamén de certo sector do que podría ser a esquerda federal, non? O que temos que decidir tamén, e non podemos perder de perspectiva, e tamén no ámbito europeo, se decidimos un goberno de unidade nacional, de tecnócratas, de recentralización, de maiores recortes ou de aceleración dos recortes, ou se intentamos buscar e marcar o ritmo de un goberno que propoña un cambio de sistema, unha defensa do Estado do Benestar e tamén da pluralidade e da capacidade dos povos do Estado a decidir. Que eu creo que esa é unha cuestión que nestes momentos está en cuestión e tamén é extrapolable a cuestión europea, non? O que eu quero decir é que eu penso que debemos romper fronteiras a hora de buscar coalicións. É dicir, eu creo que a cuestión totémica, únicamente a capacidade de decisión aquí, non, o que hai que intentar... Mellor coalicións con Euskadi que dentro de Galicia, queres decir? Non, eu creo que hai que intentar buscar simbiosis cas nacións sin Estado, con todos aqueles que intentan que os seus propios países teñan capacidade de decidir por eles mesmos e tamén da xente que tenga sensibilidade no conxunto do Estado e que está disposta a respetar a capacidade de decidir dos povos e a cambiar o sistema. E que nestes momentos o que nos estamos xogando é que mentras nós falamos do noso, aquí hai unha folla de ruta que pasa por outros lados e que ao final é que non vamos a poder nin falar do noso, porque eu que estou vendo a vaga de recentralización e de retroceso que vai haber na cuestión tanto a pluralidade que xa é moi escasa como na cuestión dos dereitos sociais, e costumo vendo. Ana, sí. O mellor esa gran coalición tería que pivotar o mellor sobre esas nacionalidades históricas ou tal, ou tamén sobre esa esquerda federal, digamos... Pois é unha cuestión que teríamos que debatir. Porque eu tampouco sei o grado de disponibilidade non só dos movimentos nacionalistas nas nacións sin Estado, como tamén supoño que todos terán as súas contradicións a nivel da esquerda federal, e non é o mesmo a esquerda federal en Cataluña ou aquí, que ten un peso na cuestión identitaria, que poda ser unha esquerda federal de outras partes do conxunto do Estado, non? Pero eu estou falando xa, e iso é extrapolable tamén ao ámbito europeo, que a cuestión que se está xogando, e non é por altermundismo, é unha cuestión que nos estamos xogando en varios campos. E Galiza tamén está xogando aí. E os dereitos dos galegos e as galegas tamén. E da capacidade de decisión e da pluralidade do conxunto do Estado. Porque con mellor nos encontramos con que neste proceso constituinte se decide un retroceso, que non podamos tomar decisións como galegos e como galegas, e que ademais estemos ao pairo na cuestión social e na cuestión do Estado de Benestar. Ana, sobre a pregunta concreta que facía Domingos, esa proposta que pon encima da mesa Xosé Manuel. Candidatura... A ver, eu non estou capacitada para decir como van a ser as fórmulas nin os pasos que se dan no futuro. Nos si partimos dun principio que ademais o podedes ler nos nosos textos, que está publicado, non estou eu inventándome absolutamente nada, de que o BNG vai a seguir apostando pola unidade de todos os nacionalistas deste país e por efectivamente tecer redes con outras nacións en Estado, porque frente á visión que se dá moitas veces aquí no que se dá no conxunto do Estado español, no ámbito
ámbito do mundo e no ámbito europeo, non só dentro da Unión Europea, sino mesmo fora das fronteiras europeas, se teñen creado novos estados nos últimos 20 anos. Dentro da propia Unión Europea hai procesos soberanistas en marcha e o importante é que tamén este tipo de procesos a sociedade galega os coñeza. Estamos vendo o que pasa en Cataluña, que claramente frente a unha crise do réxime político, do réxime económico, do réxime democrático, Cataluña está poñendo sobre a mesa o dereito a súa capacidade de decidir como unha solución aos seus problemas. E eu, nese sentido, a mí, e o que nos parece no BNG é que o acreditamos na capacidade de Galiza para situarse neste momento, na capacidade que temos tamén os galegos e as galegas para aportar unha solución frente a esta crise do réxime, esta crise da propia Unión Europea, ou efectivamente nos vamos a quedar relegados. Eu estou de acordo en que hai unha deriva claramente centralista, pero eu creo que precisamente para combater o centralismo é cando máis preciso que nunca é o discurso centralista, porque curiosamente, eu non creo que sexa curiosamente, os discursos recentralizadores coinciden con momentos de regresión económico e social, e aí é onde o nacionalismo aporta realmente unha alternativa. Eu non creo que escondendo os problemas que ten Galiza nin as nosas reivindicacións vayamos a estar mellor posicionados, vamos a estar peor. Non sei se querías algún matiz. Unha costilla. Sí que hai movimentos secesionistas en Europa, boa parte deles de dereita. Eu digo pouco pola pregunta que estaba antes, desde Flandes, por exemplo, o Blanc Bloc, que eu sepa, o Blanc Verlag, non son así, desde a Padania, desde todos os tamén movimentos... Tamén nos hai desde a esquerda, non? Ou a Croacia, desde Estonia, Letonia e Lituania, desde todos os movimentos que se fixeron menos Escocia, que tampouco é moi de esquerda o SNP, é dicir, é un partido... A Liga Norte, non? Pero a Liga Norte ten bastante máis opcións de ser independente da Liga Norte que nós. Con todo o seu respeto. Bueno, deixademe que introduzamos algo de desengrase na tertulia de hoxe, porque vamos recuperar un traballo que fixeron os compañeiros de Valla V facendo unha enquisa na que se trataba de dirimir o coñecemento que teñen estudantes de 4 facultades en concreto da Universidade de Vigo, Filoloxía, Dereito, Telecomunicacións e Bioloxía, sobre cousas moi faciliñas e moi concretas deste país, de Galiza. Pasaba isto. Cales son os orzamentos de Galicia para o ano 2013? 4.000 millóns de euros. 1 millón de euros. 20.000 millóns. 4 millóns. Pois 17 millóns. 100 millóns. Ben pouco. 3 millóns. Seguro que menos que o ano pasado. 20 millóns de euros. 300 millóns. Non sei, 300.000 euros. 15 millóns. 15 millóns de euros. Sí. De que lado a que lado vai a franxa da bandeira galega? Da parte superior esquerda á dereita. Da esquerda a dereita. De izquierda a derecha. Empeza pola dereita e termina pola esquerda, pode ser? De izquierda a derecha. Superior izquierdo ou... A franxa vai de esquerda a dereita baixando. De izquierda arriba, abajo derecha. Esquerda a dereita. De derecha a izquierda. Así, o sea, de izquierda... Cantas cruces hai no escudo galego? 7. Cruces. Unha cruz. Sí, yo creo que sí. 7. 7, se non me equivoco. Espera. Cruces, sí, 7. 4. 7. 3. 2, unha arriba e outra... Cales eran as provincias do Reino de Galicia? Non teño ni idea. Ferrol. Santiago, Orense, Vigo. Aí vou na cagar, Santiago de Compostela. Non sei. Coruña, Pontevedra... Pois as que temos agora, estaba Mondoñedo, Ferrol... Como é a segunda estrofa do himno galego? Que din as altas copas de escuro arume arpado, co seu ben acompasado monótono fungar. Fogar de breo, no? Que din as blancas costas do altas cumes dos... Que din as altas copas... Yo solo me sé que dino rumorosos y ya no me sé más. Monótono fungar. Aplauso, por favor. Eu falando galego toda a vida e non me sei no galego. En que ano se aprobou o Estatuto de Galicia? No ano 1976. 78. 1945. 1859. Sei que anda polos 80. 81. 1994. 1981. En el 47. 864. Quen foi o primeiro presidente da Xunta? Manuel Fraga Iribarne. Beiras. Fraga, non sei. Que val, Fraga non puede ser, amigo. Fraga, no. Da Xunta de Galicia? Non foi Fraga? Fraga. Manuel Fraga Iribarne.
sería Fraga, que es eterno, pero no. Cales foron os séculos escuros? 17. O a ditadura, ¿no? 16, 17, 18. 17, 18. 15, 16, 17. Del 16 al 18. ¡Sí! 7, 8 y 9. Nome dos 3 aeroportos galegos. Lavacolla, Peinador, Alvedro. O nome. Hai 3. Tienes que dicir o nome, non me vale Vigo, Santiago e Coruña. Os nomes, no. Peinador, Lavacolla, sé que ainda sé, que no... Sí, solo he ido a 2, yo no sé ni que había 3. Lavacolla, Peinador, Alvedro. Non me acordo ahora mismo. Cale o pico máis alto de Galicia? É que non teño ni idea. Manzaneda. Voy a decir Manzaneda. Donde se va a esquiar, es que estoy en blanco ahora. Bueno, vamos a tirar para casa. O de Santa Tecla, pero no. Estou por dicir Cabeza de Manzaneda, pero aposto a que non é. Non lo sé. Penatrevinca. A gran vencedora deste concurso Sabes máis que a unidade privada é a Facultade de Bioloxía. Algo que dicir? Que tiña que dicir que non, que pillaras a outro, me parece, porque... Bueno, son os resultados sorprendidos. Bueno, pois a verdade é que con algunhas cousas sí. Sobre todo que tiña que estar contando as cruces que había no escudo de Galicia, non? Acertou, bueno, sorprendidos con resultados. Sí, sí. Con algunhas cousas. Con algunhas cousas, sí. Con iso non, porque iso é que ten memoria visual. Pero como máis listo foi o que dixo os orzamentos, menos seguro que menos con o país. Efectivamente, esa resposta estaba ben, o dos anos escuros tamén. Rematamos xa esta parte, pero para rematar, prácticamente en titular, que futuro lle queda ao nacionalismo galego? Xosé Manuel, empezamos por ti. Por favor, titular, porque estamos fora de todo. Eu sei antes que non considero esta situación un drama, eu penso que o camiño que estamos emprendendo debería ser positivo para este país, por eso, polo menos é por lo que traballamos algúns modestamente desde Compromiso por Galicia. Martiño. Creo que o futuro que decidirán os actores, os homens e as mulleres que están traballando e tamén o conxunto da cidadanía galega na medida en que entenda que é unha ferramenta útil para transformar o seu país en claves de benestar social. Ana Pontón. Bueno, pues efectivamente o futuro será o que decidan os galegos e as galegas, en todo caso desde o BNG contribuiremos para que sexa un futuro que traia liberdade, prosperidade e igualdade para Galiza. Bueno, pues muchísimas gracias aos cinco por participar nesta parte do programa de hoxe. Ana, gracias por acompañarnos esta noite. Vais a incorporar enseguidinha Ernesto Sánchez Pomo para falar doutras cousas que sucederon hoxe, incluídas a visita que xiraba o presidente da Xunta de Galicia a Madrid para entrevistarse co presidente do Goberno Central. Antes, imos facer unha pequeniña pausa comendo ben en El Potro de Culleredo. La historia del potro creo que viene un poquito ya hace bastante tiempo, cuando tenías 15 años. El sueño mío era tener mi propio local de hostelería. Queremos que fuese algo totalmente diferente en la línea de negocios al resto de lo que hay. Que la base de negocio fuera la cocina y ofrecer platos totalmente diferentes y que la gente venga al potro porque solo lo hay aquí. Mezclar un poquito lo que es la cocina gallega tradicional con un poquito de la canaria. El plato quizás el más característico de la carta puede ser las papas arrugadas con mojo picón, ¿no? Un plato típico, totalmente típico de Canarias. La verdad que estaba teniendo bastante aceptación con el público, la verdad que era inesperado la aceptación esa. Platos como el pulpo a la brasa o chipirones, siempre con un toque típico de Canarias, con una salsa o con una carne de una manera diferente. La decoración del potro viene dada por la familia, ¿no? Porque siempre hemos estado involucrados con el tema de caballos y demás. Y bueno, hemos ido sacando un poquito las monturas o demás utensilios que hay de decoración, un poquito de mis tíos, de cosas que teníamos ya guardadas. Hemos ido decorando un poco el tema, ¿no? Queríamos que fuese un local bastante cálido, utilizando madera, donde la gente se sintiera cómodo. Y con el tema de la fachada queríamos conseguir que pareciera como una cuadra, ¿no? La terraza del potro la mantenemos todo el año montada, ofrecemos el mismo servicio que dentro del local, damos comidas y bebidas y demás, y bueno, creo que es un poquito bonito, ¿no? Porque te sientes un poquito como apartado del tráfico y demás por los jardines que tiene y demás.
Bueno, pues el ambiente un poquito del Potro se anima más quizás el fin de semana, que es cuando más afluencia de público tenemos, sobre todo a la hora de las comidas o de las cenas, es cuando la gente suele venir a tomarse unas tapitas, unas raciones, ya puede ser parejitas que vienen la primera vez o grupo de amigos o familia. Creo que abarcamos gente de todo tipo. El cliente, en cuanto entra al Potro, se siente como en su casa, en un sitio cálido, donde cualquiera de los profesionales que estamos al mando del negocio, le damos un trato siempre amable y siempre agradeciendo al cliente el que nos visite y el que esté aquí y que, bueno, que se gaste, quieras o no, su dinero aquí en este local, ¿no? Fantasy is fading.